Moitos veciños dos concellos da contorna atopábanse noutras comunidades autónomas no momento no que comezaron a crecer os casos de COVID-19 no noso país. Algúns aproveitaron para regresar ás súas casas, pero outros, xa sexa por precaución ou por motivos laborais, permaneceron nas cidades nas que se atopaban. É o caso de Manuel e Paula, dous veciños das Rías Baixas que traballan en Madrid. O levamos, pois nada, como todo o mundo, con paciencia, con coidadiño e pouquiño máis. A ver, que cousas que facemos? Pois pola mañán aproveitamos, facemos un pouquiño de deporte, seguindo as instruccións que nos mandan da aplicación do noso gimnasio. Facemos un pouco as cousiñas da casa. Un día por semana un dos dous sale sale a facer a compra. A compra. E nada, facemos a comida, estamos na casa, xogamos na consola un pouquiño. As rutinas son importantes para un mellor aproveitamento do tempo. Entre as desta parella sempre hai un momento para estudar e seguir crecendo no seu oficio. Pois aproveitamos un poquinho para estudiar, nos traballamos en televisión, como todos sabedes, as novas tecnoloxías van avanzando moi rápido e temos que aproveitar este tempo que temos libre para poñernos un pouquiño máis o día e todo eso. O confinamento non permite estar con aquelas persoas as que queremos, pero Manuel e Paula tiraron de imaginación para felicitar un afillado. Eu son unha persoa sorda, entonces é moi difícil poder falar con el por videochamada, porque a voz non vai o 100% real. Entón, pois, pensei, facemos un vídeo e unha forma de darlle unha sorpresa polo seu cumpre. Dende Madrid piden sentidiño a xente para que isto acabe canto antes. Como ben din, nunca choveu que non escampara.